Son Isabel Castro Arce, de Castañas Arce, e elaboro aquí no CEI Nodos de Lugo castañas en almíbar. Os ingredientes que leva o meu produto son todos naturais e ecolóxicos. A maioría procedentes de aquí de Galicia. Únicamente o azúcar integral de caña ecolóxico procede do comercio xusto de Ecuador. O resto dos ingredientes, as castañas son do Caurel, os limóns son do pueblo mariñeiro de Redes, ao lado de Ferrol, o agar-agar que levan procede tamén de Portomuíños, ao lado de Coruña, unha empresa galega. E, bueno, o produto que se obtén é unha guarnición que vai moi ben con todo tipo de platos elaborados moi ben cos lácteos, con embutidos, con carnes, como complemento da guarnición. Está preparado para o seu uso inmediato.